estamos en Adega Gala estamos hablando con Joaquín, o seu gerente. Joaquín, como está indo esta feira do viño? Pois excelentemente, estamos co 95 aniversario da Feira do Viño de Valdeorras, o que quere dicir que ten historia, pero que tamén ten futuro. E ademais un ano bastante especial, con pregoeiro especial, e a verdad que o cambio de fecha producía un pouco de incertidumbre, pero a realidade é que está funcionando moi ben. Hai moita xente interesada, sobre todo por o viño Godello, pero os demais tamén moi interesantes todos os viños de Valdeorras. Vamos a falar dese viño Godello, da polémica que hai con outras denominacións de origen que irán plantano, está no seu dereito, pero falaba hai un matiño con Ispadín, que anda por aquí pola feira, que quizá en Valdeorras non nos creemos o potencial que temos de uva Godello. Bueno, eu creo que ahora sí. O Godello é Valdeorras é a cuna do Godello, é onde temos as plantacións máis antiguas de Godello de toda España, e depois ten outra cousa moi diferente, que somos 100% uva de Godello nas elaboracións. Cando se hai catas, agora fai pouco estuvo Pellín o Consello Regulador e deixou moi claro que a uva de Godello de Valdeorras é a mellor do panorama nacional, o sea que gran futuro po Godello. Falando de catas, vai ser o primeiro ano que non vai haber na feira ese premio da Feira do Viño de Valdeorras por vinos Galeón. Que te parece? Sustitúese por unha cata popular, que non está mal, pero creo que tamén a dos expertos era necesaria, non? Non estaba moi informado desto, pero a verdade é que era unha das cousas típicas na Feira do Viño. Claro, o que gana sempre contento, que perde menos, pero bueno, creo que era importante non só por as propias bodegas que tuveran o premio, sino que tamén reunía unha serie de catadores e dábaselle por elección os viños de Valdeorras. Sobre todo esos catadores que levan o espallan o que é a cultura do viño de Valdeorras a la donde va, non? Efectivamente, nós neste momento necesitamos ter contacto con moitos prescritores para que o que nós pensamos que o Godello é de Valdeorras, pero que o leven por esos mundos de un lado para outro, que falen do Godello de Valdeorras. Ahora vamos a falar das referencias de Adega Gala. Ten moitas referencias. Viñeron todas a feira, están algunhas botadas? Están prácticamente todas na feira. Nós temos unha vocación, vimos do mundo do viveiro, dos insertos, e temos unha vocación tamén de variedade. O Godello está claro, 100% uva de Godello, pero nos tintos temos mencía, recuperamos, como digo eu, a garnacha tintoreira, que aunque non sea autóctona, xa consideramos nacionalizada en Valdeorras, pero tamén non nos podemos olvidar das castes nobres de Galicia e de Valdeorras, como son o Brancellao, o Sousón e Caíño, que para min personalmente van a ser as tres variedades dos futuros tintos de Galicia. Falando de garnacha, houve un tempo que a garnacha despreciouse. Houve un tempo que era mellor o viño claro, o viño de mentía, o viño que non fosse tan pastoso a vista. Bueno, Dona volve. Todo vai por modas, todo vai por... Vai por modas e vai por conocimiento. Eu nas visitas que fago a bodegas sempre o digo, cando hai conocimiento hai progreso. Quer dicir, a garnacha é unha variedade moi asentada entre nós, ben elaborada, está dando unhos resultados excepcionales. Quer dicir, nós hai dúas garnachas, o Escada e o Escada Lembranzas, e a verdad que en catas que fago, ainda este viernes estuve nunha cata en Madrid, e teñen un éxito fenomenal, porque nesa elaboración tense moito cuidado, e a elección do viñedo de onde procede. Eso é moi importante, non só na garnacha, senón en todas as variedades, e na garnacha igual un pouco máis.
xa por último, deixamos de atender este stand que está ben cheino de xente, está aí a xente a pedir. Como están os viñedos? En que estado se atopan? Pois, bueno, bien. Houbo que estar ao loro, como se suele decir, co tema do mildeo, e que un dos problemas o tema da humedad e a temperatura, pero, bueno, estando quite, é a verdad que se prevé unha boa cosecha, que vaya probablemente adelantada, eso sí, pero unha boa cosecha para o ano 2024. Pois, Joaquín, deixamos de disfrutar desta feira, dos viños e desta xente. Pois moitas gracias, e gracias aos medios de comunicación comarcales que sempre nos levais dun lado para outro por todo o mundo.